estas persoas que van, desaparecen e tal, que se ve que a min pasoume, pero é que o estamos vendo todos os días nas redes, que hai miles e miles de reels que plantexan isto, que a persoa marchou, que facer para que volva, como actuar cando volve, porque xa se presupón, non? Que marchan, pero non de todo. E aí ti, claro que te cuestionas quen ti és. En vez de mirar, non? O que a outra persoa che fai, ese momento que se ti te miras, podes ver esa ferida. Podes estar preguntando que lle pasa a este. Pregúntate, quen son eu? E isto é moito máis doloroso que a mirar a outra persoa. Daquela, a perda dun vínculo destes superficiais, non? Non é a veces unha ferida de traizón, de abandono, nin de rexeitamento, nin de humillación. É que a veces son todas esas feridas. E cando se xuntan, a fenda é existencial. E esa idea do Carl Jung, non? A ferida é a fenda pola que entra a luz. E esa luz alumea as túas sombras. E aí aparecen os teus medos. Aparece o medo máis esencial, non? O medo á soidade. Que é o que digo eu, é o medo á morte. O medo a quedar soa de verdade. Daquela. É existencial. Cando a ti te abandonan e te rexeitan, claro que a ferida é existencial. E se entra a luz por esa fenda, é aí que eu foi aí nos últimos anos que entendín exactamente o que quería dicir Jung, non? Ao final é mirar as túas feridas. As túas feridas, o que ti sintes non te vai enganar. E non hai que romantizar a dor, pero hai que mirala e sentila tamén. E aí ti podes mudar o paradigma, aquel núcleo central teu sobre o que ti construes a túa existencia. Atoparse con iso, eu creo que sí, que te pode levar a analizar quen ti és e decidir ser outra cousa, non? Estar no mundo de outra maneira.